A Nuria López xa tivemos, a nosa compañeira de informativos, varias veces aquí neste programa falándonos do seu podcast Historias dun país en guerra, sobre historias de xente ucraína nestes meses de guerra, as súas historias persoais, as súas experiencias. Como digo, Nuria estivo aquí en varias ocasións contándonos novidades, contándonos información, pero hoxe temos que darlle especialmente os parabéns porque ven falarnos dun premio co que acaba de ser recoñecido o seu podcast Historias dun país en guerra, o Premio de Xornalismo Cívico Alfredo Vicenti, que outorga o Ateneo de Santiago de Compostela. Que tal, Nuria? Moi contenta, supoño. Hombre, claro, estou contentísima. Unha satisfacción sempre recibir un premio e ademais por un proxecto pues, no que me impliquei tanto, ¿no? E no que participou tantísima xente, moitos compañeros, todo o departamento técnico volcouse con este proxecto, foron 35 capítulos de entre 10-12 minutos de duración, hai moitas entrevistas detrás, moito traballo de montaxe, de realización, de asesoramento tamén, entón eles son unha parte esencial deste traballo, xa o saben, sempre lle lo digo, pero despois había outra parte na que eu nunca experimentara o formato podcast. Eu levo 25 anos aquí, pero nunca fixera un podcast, entón como ben sabes, porque tú tamén os fixeches, os podcasts requiren outro tipo de material que eu non estaba afeita a utilizar. Entón, aí xogaron un papel moi importante tres compañeiras do Departamento de Redes da CRTVG, que son Nerea, Victoria e Rebeca. Elas encargábanse cada semana de facer os reels, as promocións para redes sociais, e despois ao final decidimos facer un vídeo con todo o material que nos foron achegando as testemunhas da guerra. Ben sabes que en internet non se poden utilizar fotografías ou vídeos sen copyright porque senón xos eliminan directamente. Entón o que fixemos durante estes meses foi falar con todas e cada unha das persoas que aparecen nas reportaxes e pedirías que nos facilitaran material propio. Que foran fotografías pois das súas casas bombardeadas, das súas cidades arrasadas, vídeos incluso, e o certo é que encontreime unha colaboración. Claro, porque ti ata ese momento falaras con eles, sabías as historias porque xas contaban, pero aquí puxeches imaxe, non? Sí, eu xa me din conta, nun primeiro momento, como xa vos teño contado, este proxecto non se sabía que ia ser un podcast. Eu contactaba con todas estas persoas para facer pezas diarias pro informativo do mediodía. Entón, pouco a pouco dime conta que había que ir rechamando a toda esa xente porque a guerra ia evolucionando e territorios que o mellor nun primeiro momento eran pacíficos, pois acabaron converténdose no centro de todas as miradas. Entón, en ocasións, aínda que procuraba sempre cambiar as voces, había persoas as que decidía rechamar. A partir de aí, cando pensamos xa na posibilidade de organizar un podcast, a todas estas persoas foi cando lles contatei e lles preguntei da posibilidade de que me pasaran material audiovisual, porque nós para informativo non necesitábamos fotografías, non necesitábamos vídeos, pero me parecía que para redes sociais sí que podía ser un elemento importante. Como che digo, estas tres compañeiras eu creo que fixeron un traballo fantástico, ademais a marchas forzadas, porque, bueno, propuxémonos sacar un podcast cada día durante mes e medio, e iso había que compatibilizalo co traballo da redacción diaria, e o certo é que, aínda que parece que duran pouquiño, dan moito traballo, hai moito traballo detrás, non? Entón, claro, é unha satisfacción poder compartir con todos eles, con todos vos, este premio. Este podcast Historias dun país en guerra, como dixemos, conta cada capítulo pois a historia dunha persoa ucraína. Algúns permanecen ali no país, outros pois puideron marchar a outros lugares, todos eles falan español para poder pois comunicarnos con eles, non? Sí, esa era unha das condicións que eu poñía sobre a mesa. A min parecíame que resta espontaneidade a dobraxe. Dificulta moito a comunicación e non hai cousas que hai que escoitalas, que xa non é a importancia do relato, sino como se conta, o sentimento que hai detrás. E eu creo que estas reportaxes están moi vivas e en algúns momentos emocionan, porque sabes que a historia de detrás é real e está contada por persoas que a sufriron, non?
non sei se... Podemos escoitar, porque claro, son 35 capítulos, como ti dixeches, eu pedinlle a Nuria que escollese algún en concreto para escoitar aquí un cachiño, para que, se vostedes non coñecen Historias dun país en guerra, que está disponible en radiogalegapodcast.gal, tamén en todas as plataformas de reproducción de podcast, tanto ebooks como Spotify, como Apple Podcast. Se vostedes queren escoitalo, van a topar algo como que imos poñer agora, que logo nos explicas por que escolliches este en concreto para escoitar hoxe un cachiño. Había unha vez unha guerra e Elmira Taguieva estaba ali. Ela é de Ivánkiv, unha localidade de apenas 10.000 habitantes situada ao norte da rexión de Kiev. As tropas rusas entraron no seu pobo apenas unhas horas despois de facerse co control da zona de exclusión de Chernóbil o pasado 24 de febreiro. A mi cantón entraron casi el segundo día de la guerra. Se fue la luz, se fue la cobertura. Ellos estaban bloqueando todas entradas y salidas de información y por eso yo no sabía para nada lo que estaba pasando, incluso en el pueblo vecino. Cuando salí de mi cantón yo me enteré de que a unos 10 kilómetros de mí, en otros pueblos, ellos el primer día que entraron allí violaban gente, mataban, torturaban, pero nosotros no lo sabíamos. Conta Elmira que os rusos comezaron a sementar o terror en Ivánkiv nos primeiros días da guerra. A súa casa familiar foi atacada e ela, seu pai e a avoa víronse obrigados a buscar un lugar seguro. Yo escuché los disparos de fusil de asalto cuando yo sabía que los rusos estaban a 500 metros de mi casa, como en el final del pueblo. Yo escuché y entendí que eran ellos porque solo ellos estaban allí y me di cuenta que llegó la hora para ocultarse. Como apenas había refuxios no pobo, Elmira e a súa familia protexéronse durante 4 horas nuns condutos de auga soterráneos situados ao pé da estrada principal. Al lado de mi casa estaba un tubo debajo de la tierra que servía para que el río pasara y no destruyera como la tierra, la carretera. Este tubo fue muy fuerte, de cemento todo, y no se veía desde la carretera, pero estaba en la carretera principal donde todo el tiempo pasaban rusos. Ellos empezaron a disparar, yo cogí a la abuela y los gatos y me fui allí, pero hacía mucho frío, mucha humedad y había corrientes de aire. Este é o principio dun deses capítulos, a historia de Elmira continúa, pero contanos por que entre os 35 hoxe escolles este, que eu creo recordar, Nuria, que era dos primeiros que gravaches, non? E ademais, con esta entrevista, dime conta que había máis material, que había non? moito material. Que o informativo quedaba curto para contar efectivamente, todo. Que había que facer algo por visibilizar o que estaba pasando. Porque, bueno, a reportaxe dura 12 minutos, creo. Elmira conta con detalle como a súa casa foi tiroteada. Eles primeiro estiveron nese tubo, nese conduto do que ela fala, despois meteronse nun celeiro e cando saíron comprobaron que a súa casa estaba chea de buratos de metralla. Eu dime conta que había que facer algo máis porque ela no seu relato conta como as tropas rusas tiroteaban a poboación de Ivánkiv sen un porqué, sin ser a civís. Contaba como nenas eran violadas na súa rexión. Conta como as dificultades que tiveron para escapar do seu fogar e buscar unha saída. O seu irmán é sanitario e conta como o exército ruso atacaba os convois sanitarios sen importarlle quen nin que había dentro. Quero dicir, eu aí dime conta que eses crimes de guerra dos que se falan nas noticias todos os días os tiña diante de min. Entón, parecíame que sí, como diste, que quedaban curtas esas pezas de 2 minutos. Ademais, con Elmira falei nos primeiros días de abril. Daquela non se sabía prácticamente nada do que pasaba en Ivánkiv. E ademais, despois dime conta, falando con outras persoas,
que había auténtico pavor entre as familias que en algunha ocasión tiveran acollidos nenos de Chernóbil, porque Chernóbil pertence a esta rexión de Ivanki, porque non tiñan noticias deles. Durante eses días de marzo non había forma de comunicarse con eles, porque o primeiro que fixeron os rusos foi destruir as torres de telecomunicación. Eu tamén lembro aqueles días que nos queríamos falar nos programas con xente, familias de aquí de acollida, de nenos de Chernóbil, que se negaron a facelo por medo, porque precisamente tiñan tanta incertidume que pasaba con eses nenos que dicían non vai a ser que se saiba que nos falamos aquí e iso prexudique a estes nenos e as súas familias. Falei con Carmen, unha muller de Barcelona que tiña unha rapaza acollida que prefire non dar o seu nome, ainda que si sae na reportaxe, e ela me dicía que hasta o seu marido chegara a facerse un perfil ruso para poder averiguar que pasaba ca súa filla da acollida, que pasaba con todas esas persoas que vivían nesa rexión e que non saían nas noticias. A mí o que desde logo me parece admirable, Nuria, aparte do traballo que faz, é como consegues comunicarte con esta xente, porque acabamos de falar das dificultades da comunicación en moitos casos, e ti consegues non só localizar a xente, senón conseguir unha boa comunicación para que eles conten a súa historia. Para eles, internet é unha ventana aberta ao mundo. Era a súa única canle de comunicación e nos momentos nos que tiñan ocasión, sempre se preocuparon, prácticamente todas as persoas coas que falei, de poñer un post en Facebook ou en algún sitio para contarlle a xente o que estaba pasando. Porque ademais Elmira o dicía, eu Elmira contacteina a través de Facebook porque ela mesma puxo un texto que non tivo ningunha repercusión, naquela dicía, por favor, está pasando isto na miña rexión e ninguén está facendo nada e non se sabe nada desto, non? Unha vez que te metes, tamén é certo que estamos falando dun proxecto a longo prazo. Na radio non se suelen facer este tipo de traballos por un problema de tempo, de persoal, do que sexa. Cando te plantexas un proxecto a tan longo prazo, porque eu estiven 4 meses dedicada en corpo e alma a isto, a xente empeza a gañar confianza, porque tamén ves que traballo faz, e síntense representados. E entón é cando acceden a concederte entrevistas. Eu vía que se expresaban ben en español, está todo moi falado con eles, é dicir, aí non hai ningunha persoa etiquetada sin permiso, non hai ningunha fotografía colgada sin permiso, está todo moi supervisado por eles, porque isto é unha guerra. Isto é algo que a nós vémolo moi lenxano, non sabemos como meterlle o dente a este tipo de información, ou polo menos non sabía como facelo, e me parecía que había que ser moi respetuoso e ter moito cuidado, porque eles están xogando a vida, ao fin e ao cabo. E ti nestes meses, ao final, acabaste convertendo nun especialista en Ucraína, non? En a xeografía ucraína. Bueno, aí túveme que poñer, eso está claro, si, aparte eu o que quería era que apareceran persoas de diferentes cidades, non de todas as rexións, sí, efectivamente, pero sí de diferentes cidades, e contarlle tamén pois, ao público da Radio Galega que tipo de lugares son, se son grandes, se son pequenas, en que lugar do mapa están. E resulta que moitos destes puntos que o millor nun primeiro momento pois non tiñan demasiada importancia, foron gañando moita importancia ao longo desta guerra, non? Por exemplo, de Jersón non se falaba ao principio, e a min xa no mes de abril xa me contaba Olga como seu pai, que é un patriota de toda a vida, como tivo que agochar a bandeira ucraína con vaguas nos ollos, porque sabía que estaba en perigo a súa vida. Cando outro día saía unha señora desenterrando a bandeira, eu dicía, mira, nos hai 6 meses que xa contábamos isto, non? Bueno, a guerra desgraciadamente continúa. Ti tes previsto continuar co podcast, Nuria? Pois non sei, porque ahora mesmo non me estou dedicando a isto en concreto desde o mes de setembro, pero ese é un colector que está aí, vamos. Tes previsto, porque eu sei que ti es moi inquieta, non? E cando te metes nun tema, meteste de verdade. A ti gustaríache visitar Ucraína? Pois probablemente, o que pasa que ás veces pesa máis ser nai de familia, non? Que eu non sería tan valente como moitos dos compañeiros de prensa que levan meses cubrindo unha guerra. Claro, pero eu xa non digo para cubrir a guerra, digo pois para pisar eses sitios dos que ti falas, non? Sí. Para coñecer esa xente que está protagonizando. Sí, me gustaría, pero xa non existe a Ucraína de antes. Esta Ucraína é outra Ucraína. Cidades como Mariúpol xa non existen. Eu vería un país
asolado pola guerra, pero non vería o país que les lembra, non? E que eles queren reconstruir. Bueno, pois Historias dun país en guerra, que é o podcast de Nuria López, ten 35 capítulos. Está disponible, porque isto é o bo que teñen os podcasts, nunca desaparecen, están aí, continúa de actualidade, por desgraza. Sí. Está en radiogalegapodcast.gal ou está na plataforma de podcast que vos escollades para escoitar os contidos que vos gustan. E ademais, pois non só o público pode gustar deste podcast, senón que vemos que a crítica tamén, non? Co xurado que por unanimidade, que isto tamén é un plus, non? Que o xurado por unanimidade decidiu concederlle este premio cívico al Alfredo Vicenti do Ateneo de Santiago. Sinto-me moi honrada por elo, claro. Que sexa o primeiro de moitos, Nuria. Bueno, a ver, haberá que seguir traballando. Parabéns. Moitas grazas. Ata loguiño. Grazas.